Tan importante o paquete como que nos podemos atopar no seu interior. Con esta filosofía, Gráficas Salnés acaba de facerse co Premio Nacional Liderpack, un galardón que concede a Asociación Grafispack e que distingue o deseño máis innovador dentro da industria do packaging. O seu proxecto premiado chamase Estudio Natur e será empregado por unha empresa madereira para transportar o seu catálogo de produtos naturais. Nos participamos con un envase en concreto, que é unha caixa maletín para conter dentro madeiras naturais e entonces, bueno, pois foi o que presentamos e foi polo que realmente fomos premiados, non? Xunto co seu deseño e calidade, o xurado gustoulle o concepto da creación, a funcionalidade combínase co espírito do produto que se agocha no seu interior. O xurado considerou un packaging interesante, con moita, digamos, presencia ecolóxica no propio envase, dentro leva madeiras naturais, entonces, bueno, o acorde de todo, pois dou a puntuación suficiente para ser galardonados con este premio. Chegar ata aquí non é unha tarefa doada. Ata conseguir o produto definitivo hai que sortear moitas fases dun proceso complexo no que se ven implicados moitos profesionais. É un proceso longo, laborioso, hai que ter moi claro desde o principio, cando se boceta un envase, que objetivos queremos conseguir con eles, que materiales vamos a utilizar, que forma temos de fabricalo e, lóxicamente, que despois o cliente final lle sea práctico na súa produción. Este é o primeiro premio que recibe Gráficas Salnés polo seu traballo na empresa cambadesa na que traballan preto dunha trintena de persoas, non agochan a súa satisfacción. Despois do que hemos sufrido nos últimos anos, lóxicamente, facer este envase, presentarlo nun premio nacional onde compite, pois, digamos, todos os mellores fabricantes que hai en España, non? Deste tipo de produtos e que seas, bueno, pues, galardonado con un envase destos, pues, para nós é un gran orgullo, non? A entrega deste premio terá lugar no vindeiro mes de marzo en Barcelona, no marco do Salón Internacional da Industria Gráfica e a Comunicación Visual Grafispack.